Ourense conmemoró el Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra la Mujer, con diferentes actos durante toda la jornada en buena parte de la provincia. A nivel provincial se han registrado 513 denuncias por violencia de género en los 2 primeros trimestres de 2025, una cifra que confirma que este problema sigue muy presente en la sociedad. Por otro lado, según fuentes de la Subdelegación de Gobierno, el sistema Biogen mantiene actualmente 567 casos activos en Ourense, frente a los 546 que existían al cierre de 2024 y los 320 que se podían ver en 2015. Esto implica un aumento del 77% en una década de mujeres protegidas por las autoridades. Estos datos reafirman un año especialmente duro para Ourense en materia de violencia de género, marcado por un homicidio por causas machistas en Obolo y 2 brutales agresiones en Obarco de Valdeorras y Berín. Desde 2003, la provincia suma 8 feminicidios en el ámbito de la pareja o expareja. A pesar de esto, el uso de los principales servicios de ayuda ha caído. En lo que va de año, el 016 recibió en la provincia 363 llamadas, lejos de las 581 registradas en 2024. A pesar de que todavía falta un mes para acabar el año, parece que denota un notable descenso. El canal de WhatsApp contabilizó 31 consultas, también por debajo de la media gallega. Pese a la menor demanda, la violencia crece en intensidad y requiere mayor intervención policial. O Concello de Barbadás conmemora o 25N, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, co lema contra o negacionismo, compromiso e acción. As actividades programadas, que inclúen teatro ou obradoiros, van dirixidas a visibilizar e denunciar as moitas violencias que sofren as mulleres hoxe en día, así como a concienciar a poboación de todas as idades. Nos tempos que corren, desde logo que hai que empezar a sensibilizar os cativos e cativas precisamente desta problemática. Hai tendencias, vou chamar tendencias simplemente, que están presentes tamén no día a día e que negan o maltrato ás mulleres, a violencia de xénero e, polo tanto, a sensibilización é algo esencial. A participación de todos e todas é fundamental. Que teñan coñecemento desta problemática desde o primeiro día, desde a educación infantil e máis alá, é sumamente importante. E precisamente elas e eles, os máis mozos, foron os protagonistas do acto central. Hoxe, 25 de novembro, Día Internacional da Non Violencia contra a Muller, un día para lembrar que a violencia non sempre se ve, non sempre se deixa marcas na pel, pero sí no corazón. Vivimos conectados, falamos, xogamos, estudamos e compartimos dende unha pantalla. Internet pode ser un lugar para aprender, para crear, para coñecer xente nova, pero tamén pode converterse nun sitio onde nace a violencia. Porque o ciberacoso comeza, moitas veces, se que ninguén o note. Un comentario cruel, unha foto compartida sen permiso, unha mensaxe que se burla, que humilla, que doe, e todo se esconde detrás dun móvil. E parece algo pequeno, verdade? Unha frase, un emoji, unha risa, pero para quen o sofre non é pequeno, é enorme. Un peso que se leva por dentro e que doe en silencio. Hai quen pensa que é unha broma, que non pasa nada, pero sí pasa. As palabras importan e as pantallas non protexen da dor. Cando alguén é víctima de ciberacoso, non pode escapar ao chegar a casa. O medo viaxa no peto, a angustia vibra cada vez que chega unha notificación, e a soidade faise máis grande cando sente que ninguén se decata. Por iso hoxe estamos aquí, para dicir que se nos decatamos que o ciberacoso non é un xogo, é violencia e non podemos quedar calados. Porque calar tamén fai dano, rir unha humillación tamén fai dano, compartila, aínda que sexa por curiosidade, tamén fai dano.
Pero podemos elegir o contrario. Podemos pensar antes de escribir, preguntarnos, isto axuda ou fai dano? Gustaríame que me dixeran a min. Podemos negarnos a compartir contidos que humillan. Podemos avisar, denunciar, pedir axuda e tamén apoiar a quen está a sufrir. A Deputación de Ourense, a través da Área de Igualdade, presentou hoxe a campaña institucional do 25N, cunha acción dirixida ao alumnado de secundaria centrada na prevención da violencia machista nas redes sociais. Creo sinceramente que así é, e temos todos a obriga de facelo viral porque é realmente un exemplo, un claro exemplo do que non se debe facer e de que como se debe actuar. Cifra, 38 mulleres mortas no que vai de ano, e ainda non acabou o ano, por desgraza, e seguro que non acabaron estes feitos. Pero fronte a eso hai unha violencia cambiante, unha violencia que o millor diminúe en agresións físicas, igual non hai tantas como hai anos porque a sociedade cambiou, e por sorte as mulleres non tolerades, como non pode ser de outro xeito, conductas que hai anos se podían tolerar. Pero hoxe, por desgracia, hai situacións que non había hai anos e hai mecanismos de control, de amenaza e de violencia que vos expuxestes aí nese vídeo. A actividade tivo lugar no Colexio Sagrado Corazón de Celanova, onde foi proxectado o vídeo creado especificamente para esta edición, baixo o título O machismo, a story que non se debería viralizar. Esperamos que dende a nosa escola sigamos cultivando a semente do respeto e da igualdade, para que ninguén teña que vivir con medo e para que a violencia machista sexa algún día só un recordo do pasado. Hoxe, 25 de novembro, lembramos que a violencia machista non sempre deixa marcas na pel. Tamén se esconden ciúmes, en palabras que danan, en límites que se cruzan, en chantaxes emocionais, en silencios que pesan ou en decisións que xa non podes tomar sen medo. É unha violencia que non se ve, pero doe, que non berra, pero controla, que non golpea, pero fere. Porque a violencia non necesita deixar marcas para ser violencia. Por iso, hoxe alzamos a voz, para nomear o invisible e para lembrar que o respeto empeza onde acaba o medo. A Área de Igualdade continuará nas próximas semanas coa difusión da campaña nos centros educativos da provincia, así como nas canles dixitais da Deputación, para promover unha mensaxe colectiva. A violencia machista tamén está nas redes, non a viralices. Somos moi conscientes de que a mellor ferramenta contra a violencia de xénero é a formación en igualdade de vós das novas xeracións que conformaredes a sociedade do futuro. Neste vídeo, neste fermoso traballo, fostes quen de deixar moi claro as diferentes alertas amarelas e vermellas que con tanta frecuencia se viralizan nas redes e que, sin dúbida, servirá de guía para evitar comportamentos tóxicos de control, acoso, en definitiva, de violencia machista. O Partido Popular de Ourense conmemorou na Rúa do Paseo 25N, lanzando unha mensaxe de esperanza e apoio ás mulleres vítimas da violencia machista. O acto, organizado desde a Vicesecretaría de Igualdade do partido, reivindicou o compromiso do Partido Popular na loita contra a eliminación da violencia de xénero. Nesta ocasión, o Partido Popular instalaba unha árbore fronte ao antigo Banco de España para que a xente que pasara pola rúa se unira a este manifesto pegando as súas mensaxes de apoio ás víctimas nesta árbore da vida que simboliza o futuro. Historia de unha mujer que, como tantas, sufren malos tratos. O PSOE de Ourense sumouse aos actos e reivindicacións con motivo do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Hoxe non vimos só a cumprir un trámite, vimos lembrar, denunciar e dicir claramente de que lado estamos. Hoxe colocaremos estas mariposas. Cada unha representa unha muller que xa non está porque a violencia machista llo arrebatou todo. Son pequenas e fráxiles, sí, pero detrás de cada unha delas hai unha vida que foi cortada de golpe, unha historia que quedou a medias, unha familia que nunca máis volverá a ser a mesma.
As e os socialistas destacaron que fronte ao negacionismo o PSOE reitera o seu compromiso inquebrantable co avance das políticas públicas que protexan e reparen as vítimas, que impidan calquera forma de retroceso e que garantan unha resposta integral, eficaz e especializada. Despídete ya, se acaba el tiempo, ven hacia la luz, no te... As Facultades de Dereito, de Ciencias Empresariais e Turismo de Ourense celebraron unha conversa aberta para reflexionar sobre o papel das institucións e da sociedade na loita contra a violencia de xénero. Interviron Yolanda Rodríguez, directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo, que falou sobre políticas e estrategias da institución académica para a igualdade real. Carlos Vázquez, xefe do Grupo de Unidade de Atención á Familia e á Muller, que interviu sobre protección, acompañamento e prevención na intervención policial en casos de violencia de xénero. E Julián Pardinas, xefe da Unidade de Violencia contra as Mulleres de Ourense. O Teatro Principal acollerá o vindeiro 28 de novembro o Festival Voces Femininas, un certame que leva 18 edicións apostando por música de calidade feita por mulleres. Artistas que pueden tener gran predicamento en sus países de origen, pero por lo que sea en el nuestro, quiero decir un anglicismo, me sale en mainstream, en la música comercial que se pone en cualquier radio cuando la enciendes, esa música no llega al ciudadano. Y entonces esa ha sido siempre nuestra idea, traer artistas de primer nivel, algunas con gran predicamento en sus países de origen, pero que por lo que sea en España pasan más desapercibidas. É un luxo para nós como institución, para a Deputación Provincial de Ourense, como institución da que depende este Teatro Principal, pois é un auténtico privilexio poder contar cunha proposta artística destas características e seguir ano tras ano pois reforzando e consolidando esa relación, non, entre Coproduccións e a Deputación de Ourense e o teatro, esa relación que nos permite pois ser referente a nivel galego en este tipo de propostas. Esta será a edición número 18 e no cartel estarán Catherine Pridi, Laza e Raposa. Una de las cosas de las que estamos especialmente orgullosos, lo pudimos hacer el año pasado y lo volvemos a hacer este año, pero no es porque este año pasado y este año que queramos. Queremos siempre, y es tener una artista gallega. Muchas veces algún patrocinador se descolgó porque no programábamos artistas gallegas. ¿No? A ver, como ponemos el foco en la calidad, tiene que haber algún artista gallego que cumpla los requisitos para poder entrar en el cartel. El año pasado fue Sani y este año son Raposa.